Os barcos de cerco de Porto Sin empezan a ampliar a súa capacidade para conservar mellor o produto. Hai varias solicitudes en trámite para aumentar as embarcacións de cerco en Porto Sin co fin de que as capturas cheguen a lonxa coa mellor calidade. Temos a un barco que se está dando dous metros máis, eh, bueno, non é para meter máis peixe, en este caso é para traballar mellor o peixe. En este caso as industrias queren calidade de produto. Si temos unha bodega pequena, o peixe va en todo alborotado, todo mal posto, mal estivado. En este caso poderían as caixas unha a unha, estivan o peixe con unha calidade de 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 hielo suficiente para que chegue con a mellor frescura e eh, vas ter un mellor precio no mercado. Unha práctica que se está volvendo habitual e ten posturas opostas no sector neste caso o mariñeiro hoxe en día está moi profesionalizado e entende que hai que tener unha calidad de peixe para que o precio do peixe se vexa que se desvexa máis alto. Non é para o máis peixe, xa que non hai tanto cupo de peixe como para enxar tantas bodegas. Mentre xa outros opinan que esta ampliación é para aumentar a estabilidade do barco ou para introducir máis capturas das permitidas.